Buenos días a todos y a todas. Gracias por estar hoy aquí, el 14 de abril, día en que se conmemora el aniversario de la Segunda República Española. La Agrupación Socialista de Pontevedra, cada 14 de abril, quiere honrar la memoria de aquellas personas que perdieron la vida por la defensa de los valores y de las ideas, de la democracia, de la justicia social, y en este caso se le dedica ese emotivo y ese reconocido, este merecido recuerdo a Edelmiro Dios Vázquez. En cualquier caso, la conmemoración de la República y la honra de aquellas personas que fueron salvajemente asesinadas, como en este caso, es intenso y emotivo para mí. En este caso lo es muchísimo más, porque mi vida siempre ha estado muy unida a la familia, mi familia ha estado siempre muy unida a la familia Dios. Yo decía el otro día en un acto que mi madre, que era una niña, tiene 36, jamás hablaba de la guerra ni de la represión. Ella tuvo a algunos de sus hermanos movilizados en el bando nacional, en el bando sublevado, como muchos, pero sin embargo mi madre sí me habló de Edelmiro. Yo creo que era lo único que me contó del Pino era la historia de Edelmiro, el asesinato salvaje de Edelmiro y el impacto y el horror que había causado en su familia y en sus amigos. Entre ellos mi familia también. Mi madre era una niña en aquel momento y mi madre decía que no había hecho nada, no había que hacer nada para que te quitaran la vida. Edelmiro fue salvajemente asesinado por sus ideas, por sus valores y dejó de sufrir. Pero ese sufrimiento lo arrastró la familia Dios toda la vida. Décadas y décadas y décadas. Yo también decía el otro día en el acto que celebramos acerca de la mujer en la Segunda República, que aquí hay dos mujeres que también necesitan un homenaje, y aquí quiero tomar una frase de Carmina que dijo un día en uno de estos actos de memoria democrática, que no podemos olvidarnos de quienes salvaron su vida, porque salvaron su vida y siguieron sufriendo décadas y décadas y décadas. Y esas dos mujeres a las que yo me refería el otro día, pues eran, en los papeles dice esclavitud y Serafina, eran Tucha y Fina, ¿sí? Que como en el díptico que se os ha entregado, sufrieron cárcel junto con su padre, porque después de Edelmiro venía Toño. Yo no sé si... Yo os conozco a todos y a todas, a todos y a todas, especialmente pues, a las que son de mi generación, a Chus, a Mena, con la que me une mucho más que una amistad, ¿verdad? Entonces yo quiero agradeceros a todos y a todas estar hoy aquí, no solamente a la familia, en este reconocimiento, y me gustaría que nos estuvieran viendo por una ventanita aquí, hoy, porque yo creo que no se lo creerían. Entonces, nada más, le paso la palabra a Roxelio, que es el que ha trabajado y sigue trabajando a través de la Fundación Luis Gil en la recuperación de la memoria democrática, en este caso de Edelmiro. Muchas gracias a todos y a todas. En nome da Fundación Luis Tilve e tamén como pertenecente á agrupación socialista, son o responsable de Memoria Democrática. Agradézovos a todos que esteades aquí hoxe. Hai uns cantos anos que empezamos a descubrir un pouco a historia da agrupación, non? Porque Xa sabedes que hubo un silencio moi grande, pouco a pouco foron saindo os nomes, non sabíamos, pois, sabíamos moi pouco, non, das persoas, incluso pois, hai moi pouco tempo apareceron aquí un matrimonio argentino, bueno, que viña de Argentina, e indagando, pois, nos atopamos con que ela era filla de Emilio Villar, o que foi compañeiro do sindicato metalúrxico, do UGT, de Delmiro, e tamén que participou con el pois, no Socorro Roxo, que axudaba pois, a toda aquela xente que fora represaliada, sobre todo no 34, e que xa no propio 34 sufriran as consecuencias da actuación pois, do goberno de dereitas que naquel momento se daba, republicano, pero de dereitas. Entón, para nós, é un traballo este que estamos facendo dende a Fundación desde o ano 1989, a instancias de Suso Mosquera, que foi secretario de UGT Galicia, e que foi o que tomou a iniciativa, e temos xa pois, recopilada toda unha documentación moi amplia sobre o que é a historia do movimento obreiro en Galicia e o que podemos chamar pois a historia social de Galicia. E temos pois moitas publicacións, estamos participando nos actos institucionais que hai, pero tamén promovendo actos, levamos máis dun centenar de actos promovidos por nós en diferentes localidades, hoxe en Pontevedra, e creemos que é absolutamente necesario recuperar a memoria das cousas, non? Antonio o decía Carmina, as xeneracións actuais pois parece que xa non teñen coñecemento do sucedido. Hai unha actitude antipolítica neste momento no ambiente, promovida pois dende a extrema dereita, o cal é realmente preocupante, sobre todo para os que vivimos pois esa violencia. Eu o vivín tamén na miña familia, o meu avó Roselio Pérez foi levado ao cementerio de Ponte Caldelas para ser executado. O que pasa é que ao final pois parece que alguén interviu e pudo salvarse naquel momento, pero despois padeceu esa crisis, non, psicolóxica, non, durante toda a vida do golpe sufrido, non? E despois foi detido aínda varias veces, o sea, era o terror, non? Era o terror de todos os días de non saber que podía ocurrir, non? E tamén me sinto vinculado á familia Poza, non? Así como o meu avó nunca quiso falar de aquelo, porque era superior ás súas forzas, en cambio, na nosa casa sí se falaba, os meus pais, o meu pai e a miña nai, sí falaban do sucedido, nos lo contaban cando éramos uns nenos pequenos, o sea, somos antifranquistas pois de que éramos uns nenos, non? Porque nos parecía unha barbaridade o que se fixera, non? E na miña casa pois escoitábamos Radio París, Radio Pirenaica, Radio Moscú, pero todos os días, sendo nenos. O sea, que estábamos ao tanto un pouco de todo, éramos xa militantes dende nenos, non? Antifranquistas. Entón, bueno, estas experiencias, non, vividas dende neno e esta necesidade que consideramos que é absolutamente importante, non? De recuperar pois, a memoria, levounos tamén a traballar a través da Fundación Luis Tilve e de ir promovendo todo este tipo de actos, porque consideramos que estas cousas non poden volver a suceder e, por suposto, non nos podemos esquecer daqueles que padeceron violentamente pois aquelas circunstancias e que durante moitos anos pois seguiron sendo represaliados e que tiveron dificultades, como pode ser o caso de Fina e de Tucha, non? Que non puideron incorporarse ao magisterio cando eran mestres, cursillistas do 36, e finalmente parece que Fina sí conseguira no 63 e tal, pero bueno, moitísimo máis tarde. 83, E, ah, no 83. E como ela, pois moitísimos mestres sufriron tamén esas consecuencias. Ademais, tamén hai que decir que Edelmiro e aquelas persoas daquel momento tiñan unha clara ideoloxía, o sea, eu leo as despedidas non que fan. Aqueles que se puideron despedir, todos están nunha actitude de recoñecer que o que fixeron era o que tiñan que facer, que era o seu deber, que incluso tiña un sentido trascendente do que fixeran, non? A historia nos recuperará, nos coñecerá, os nosos compañeiros do futuro reivindicarán, etcétera. O sea, nunha actitude combativa cando os iban a fusilar, non? Entón, a min estas actitudes, non? Pois realmente me sorprenden e as valoro pois moi positivamente. Polo tanto, a mí me parece que é necesario estes actos, hai que recuperar a estes homes pois que creían nun ideal, que estiveron traballando arreo durante os períodos que se pudo, porque anteriormente na dictadura de Primo de Rivera pois tamén houbera dificultades, pero cando empezou de novo a actividade democrática a partir do ano 1931, pois todos estes homes se incorporaron a ela dunha maneira absolutamente decidida e ademais fondamente convencidos. Polo tanto, o meu recoñecemento, non?, a todos eles, a familia Dios, que padeceu pois estas circunstancias, igual que tamén a miña familia polos dous lados, e creo que este tipo de actos pois hai que seguir promovéndoos, e nós seguiremos no estudio, na investigación de todas estas cousas. Temos miles de documentos xa recopilados sobre a historia do primeiro tercio do século XX, e seguiremos nese traballo. Moitas gracias a todos pola vosa presenza.